A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Bueno, pois en estes momentos estamos ainda rematando as tareas de poda. A verdade é que o tempo nos ven aí con as temperaturas altas e cada vez parece que se adianta máis a primavera, non? Pero bueno, rematando as tareas de poda en esta época, coido que para finales de mes, principio do outro, que teremos as podas rematadas. Que o clima xa estes últimos 3 anos estamos vendo que cada vez temos unhas temperaturas altas en enero e febreiro que nos están complicando un pouco a vida, non? Dado que pode vir unha helada e facer daños, sobre todo a nivel de tronco e a savia está subindo. Non é nada bo que veñan estas temperaturas, pero tampouco podemos facer nada, o cual nos limita máis o tempo dos traballos invernales, como é a poda, e, bueno, temos que meter máis xente para acabar cada ano máis rápido. Non é fácil, pero sí que é un problema que estamos vendo que cada ano isto se complica un poquinho máis. Supónse que na viña é adianto, de feito xa creo que se iniciou o proceso de brotación, non? Vai lento porque as temperaturas ainda se van de noite e van aguantando un pouquiño, pero realmente sí que vai haber un adianto. Daí a que haxa un adianto de vendimia, pois non ten nada que ver, non? Ahora mismo, daqui a la falta medio tempo, poden ver días aínda fríos que poden retrasar. De todos os xeitos, cada ano sí que vamos adiantando un pouco máis a vendima. Eu recordo vendimar a principios de outubro e agora estamos xa a principios de agosto ou finales de julio, o cual xa en estes últimos anos xa demos un avance grande de adianto, non? Non sei onde vai chegar, isto nada bo non é, tampouco, en principio vamos ben se isto non sigue así, que nos pode complicar un pouco o ciclo, e sabendo que a cepa é unha planta que de folla caduca, que necesita horas de frío no inverno para poder producir correctamente, e aí podemos ter un problema a larga. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A nivel dos traballos, pois estamos rematando as podas, de atar a viña toda, e xa rapidamente comenzaremos pois cas emendas de abonado, según as carencias de cada analítica, pois lle aportaremos o necesario, tanto en cal como fósforo, potasa, todos os nutrientes que necesite, para intentar ter un equilibrio para o resto do ano. A partir de aí, pois tamén replantar algunha cepa que falta sempre nos viñedos. Estamos en ese proceso de ir rematando todo, plantación, abonados, para iniciar un novo ciclo que logo virá en uns meses. A partir de final deste mes tamén podemos empezar xa a revisar as máquinas de fitosanitarios,
que sempre temos que repoñer algunha boquilla, algunha reparación pequena para telas a punto, que non falle en plena campaña, e as cousas como ás veces suelen tardar un pouquiño, que pedidos de boquillas ou pezas especiais, pois é un momento tamén de facer esa revisión oportuna para tela disposta para que cara a vegetación que este xa con máis de 10 centímetros ou 15 poidamos aplicar fitosanitarios se así o tempo o requiere. Bueno, con respecto ás plantas enfermas, ben por llesca ou armilaria, tamén é o momento de poder arrancar, non? Sacalas do suelo, desinfectar todo o que se poida, sobre todo as que morren por armilaria, e tamén é un momento importante para facelo en estes momentos. Non se debía de plantar o primeiro ano, xa directamente, deixar un ano o burato ventilado e desinfectado para o ano que ven poder replantalo. Non? No caso da llesca, pois tamén é conveniente retirar a madeira, se pode ser. A madeira que ten que no suelo non se debía de triturar, senón que se debía de sacar do medio do viñedo. A Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra chegarán cada unha a 300.000 euros no marco dun protocolo anual de colaboración para a prevención de lumes forestais na provincia. E vivimos nun paraíso natural e os lumes son unha das grandes amenazas ás que temos que enfrontarnos. Amenazas que proveñen do despoboamento rural, que xa digo que loitamos, e por iso na configuración do novo goberno fai máis de medio ano, pois creamos un departamento específico denominado Reto Demográfico, amenazas que proveñen do cambio climático, que tratamos de combater reducindo a pegada de carbono. Segundo o acordado, mercaránse 4 tractores con desbrozadora para o mantemento e conservación da contorna agroforestal. A Deputación será titular, pero as máquinas porque eses 600.000 euros que hoxe conveniamos o que van a servir é para adquirir medios municipais de prevención, é dicir, maquinaria que cedemos aos concellos ou que se pon a disposición dos concellos para esa anticipación aos incendios que estamos defendendo dende a Xunta de Galicia e que, por suposto, apoia tamén a Diputación. O requerimento é que os concellos estén adheridos ao convenio e a partir de aí pois se siguen criterios técnicos que teñen que ver con si están situados en zonas de alto risco de incendios, si hai parroquias de alta intensidade incendiaria, son criterios que se van a fixar tamén, por suposto, de común acordo coa Diputación, pero que lóxicamente buscan priorizar a entrega de tractores naqueles sitios onde haxa máis risco de incendios e máis necesidade deses. Segundo o acordado, mercaránse 4 tractores con desbrozadora para o mantemento e conservación da contorna agroforestal. A Deputación será a titular, pero as máquinas cederánse aos concellos. A cooperación entre administracións é clave. A nivel de Xunta e Deputación, pois o vimos demostrando. Foi o Pazo de Lourizán, a Escola de Canteiros, o acordo ca Consellería de Educación para o traspaso dos centros educativos en Príncipe Felipe e recentemente pois outro protocolo de colaboración entre Xunta e Deputación para o que é a rehabilitación de Santa Clara. Ademais, o convenio contempla a formación especializada do persoal municipal no uso desta maquinaria. Impartirase no Centro Integral de Loita contra o Lume, dependente da Xunta de Galicia e situado no municipio ourensán de Toén. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A denominación de orixe Rías Baixas participou a semana pasada en Vinexpo, a Feira Internacional de Viño de París, a primeira cita do calendario internacional da DEO. Nela participaron prescritores e profesionais de Centro Europa, moitos deles procedentes de Países Baixos, Bélxica e Alemanha, países que se atopan no top 10 dos principais mercados de Rías Baixas. Foi o segundo ano no que a denominación de orixe acudiu baixo para o gas da Asociación de Consellos Reguladores do Viño de Galicia e das indicacións xeográficas augardentes
aguardientes e licores tradicionais de Galicia, a Cruaga. 25 adegas de Rías Baixas ocuparon un espazo individual dentro do stand común dos 6 consellos reguladores galegos, grazas ao apoio da Xunta a través do IGAPE. Neste punto amosaron as grandes calidades de distintas tipoloxías de viños da DO pertencentes a diferentes anadas. A edición de 2024 de Vinexpo caracterizouse por un aumento significativo da superficie de exposición internacional, encabezada por España, Italia e Portugal. Ademais, neste encontro analizáronse os príncipes retos aos que se enfronta o sector. Entre os días 25 e 27 de febreiro, a cidade italiana de Boloña acolle a Slow Wine Fair, unha feira internacional na que se dan cita un milleiro de representantes do movemento Slow Wine Coalition. Trátase dunha aposta pola relación entre todos os axentes involucrados no mundo do viño, moi arraigado ao territorio e apostando pola orixe e a sustentabilidade. Galicia estará presente nesta cita por primeira vez co Salón Independente Castes de Vilagarcía como embaixador dos viños galegos. Será posible grazas á colaboración da Axencia Galega de Calidade Alimentaria e o traballo realizado polo impulsor de Castes, Sito Dieste. No stand da Xunta estarán presentes unha decena de adegas das 5 denominacións de orixe e as indicacións xeográficas protegidas. Xunto a elas estará un equipo de 4 sumilleres encabezado por Dieste. A idea é habilitar un punto de información sobre o sector vitivinícola galego con degustacións obradoiros e catas comentadas. Tamén se poderán coñecer as augardentes e licores e as marcas premiadas cos sacios de ouro do ano pasado. Xa está aberto ata o 10 de marzo o período de inscricións á 11ª edición dos premios Martín Kodax da Música organizada por Músicas ao Vivo. A convocatoria vai dirixida a todos os proxectos musicais galegos vixentes e en activo no ano 2024, agás os que xa foran premiados na anterior edición dos premios. Son un total de 15 categorías. A inscrición é libre e gratuita e non é preciso ser socio de Músicas ao Vivo. As bases poden consultarse na web dos premios. Ademais, volve a incluirse nesta edición a categoría de artista emerxente instaurada en 2022 para proxectar e potenciar proxectos de nova creación e os 3 premios Organistrum dirixidos aos cómplices necesarios do sector, as salas, festivais e proxectos de comunicación e difusión musical. No caso de inscribir a candidatura na categoría extraordinaria de artista emerxente, é preciso facelo tamén na algunha das 15 categorías musicais e cumprir os seguintes requisitos: que o proxecto non leve en activo máis de 3 anos, que non editara máis dun disco e que non fora premiado nin finalista en anteriores edicións dos premios. En 2022 foi recoñecida con este galardón a cantante Antía Muiño e en 2023 o compositor e pianista Sergio de Miguel. Tras o período de inscrición será un xurado profesional con representantes do ámbito da formación musical, da industria musical, da comunicación e da comunidade artística que valore as candidaturas nunha primeira fase seleccionando 3 finalistas por categoría. O mesmo xurado que se encargará de decidir os 3 finalistas dos premios Organistrum e de artista emerxente. A novidade en 2024 reside na apertura ao público da segunda fase de votacións do 25 de abril ao 12 de maio. Deste xeito haberá que votar a través dun sistema de puntos nun mínimo de 5 categorías e validar a votación para que esta sexa efectiva cunha soa validación por usuario. No reconto final de votos cunha regra de baremación o 50% corresponderá a votación do público e outro 50% aos votos dos socios e socias de Músicas ao Vivo. A gala dos 11º premios Martín Kodax da Música terá lugar o 15 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.